provocaría tranquilidade, educación e que sepa do que fala. Porque cando eu lle digo que hai unha proposta da patronal para pagar 738 euros e o resto en latas de conserva, non o podo denunciar, é unha proposta que plantexa unha mesa de negociación de convenio colectivo. Claro, vostede, un convenio colectivo lle sona de eso, non sabe ni o que. Cando eu lle digo que xa agora mesmo polo porto de Vilagarcía entran toneladas e toneladas de lomos de atón limpo, é que chegan xa ao porto de Vilagarcía e o único que se fai é empaquetalas en conservas de Ribeira e demais. Xa vexo a democracia do señor Balseiro que non acepta que se lle fale e lle fala un comunista. El non sei onde estaba. Foi do Partido Socialista, responsable do Partido Socialista, non foi un militante calquera, ora está no PP e se molesta, pero digamos a verdade. Mire, eu lamento profundamente que o conxunto da Cámara tome unha decisión que vai no camiño que nos levamos denunciando anos. E é que a industria conserveira quere eliminar o proceso productivo que máis lle costa, que onde hai máis traballadores, que limpar os lombos. Se continuamos incrementando as posibilidades de que a industria conserveira introduzca xa unha parte do proceso productivo feito, o que estamos facendo é deslocalizar emprego. E o poden decir como queiran. E estamos destruindo emprego. O mesma cantidad de lombo de atún que entrará limpo será a mesma cantidad en porcentaxe de emprego que se destrúa. E alguén o ten que asumir. Pero máis estamos sendo absolutamente insolidarios. Porque algún grupo aquí falou das condicións en que vai haber ese atún, condicións laborais lamentables en Asia, condicións sanitarias que serán as que sexan, pero aquí hai solidaridade, xa non hai fraternidade entre os povos. Nos dá igual o que lle pase aos traballadores de Asia, nos dá absolutamente igual. Estamos nunha sociedade que solamente se mira o seu umbrigo, e mirándose o umbrigo estamos na situación que estamos, dá absolutamente igual o que lle pase a outros, e polo tanto hai traballadores de primeira e de segunda, e nos dá igual que por ter unha situación supostamente mellor aquí no primeiro mundo, o que pase no terceiro mundo non nos importa, e por tanto estamos nunha sociedade caduca nese sentido. Non podemos continuar así, temos que ter fraternidade entre os traballadores, e aquí o que hai é simplemente individualismo inaceptable, individualismo que nos levará á ruína. E por certo, ese individualismo que non temos os que nos consideramos comunistas sin ningún problema, o que non sei é o que se consideran os chaqueteros que cambian de partido como auténticos palanganeros por intereses políticos. Non sei que ideal teñen, por tanto deberían de justificálo, pero lles digo, cada porcentaxe de contingencia de atún limpo que se mellore para as industrias da conserva será un porcentaxe de emprego destruído. Calquera que coñezca unha industria conserveira, e non por irse a reunir o despacho do dono da industria, sino por saber onde están as mulleres que limpan, esas mulleres as que algún empresario lle pon un chip na silla para saber cando se levantan, ou lles condiciona o número de tempo que poden levar no baño, sabería que na industria conserveira do atún o maior parte do emprego é limpar o atún. E con estas decisións se destruen eses empregos, que dan, por certo, moito emprego a moitas traballadoras deste país. Cada un está donde está, non sabemos donde estamos, se estamos do lado das traballadoras deste sector. E, polo tanto, cada un pode tomar a decisión que queira. E despois nos, empecéi así, nos non facemos tabla rasa de todos os empresarios, non a facemos. Sabemos que hai empresarios responsables cos seus traballadores, tamén na conserva. En Catoira, por exemplo, se ir máis lesos, empresarios responsables que defenden traballo digno, pero non é a cuestión de todas. E isto é en contra da maioría social dos traballadores deste país na conserva. Por tanto, nos vamos a apoiar a nosa proposta e non a do Partido Popular, que, como se dixo aquí, é a proposta dos empresarios do Anfaco, non sequera do Partido Popular.